benvida ao novo episodio de Longa Lingua. Se ainda non nos coñecen, este é un videopodcast da Mesa pola Normalización Lingüística que poñemos en marcha para conversar con profesionais de éxito que empregan a lingua galega no seu día a día para así mantela viva. Neste episodio contamos coa presenza de Carlos Callón, profesor e doutor de Estudios Lingüísticos e Literarios do galego e do portugués. Moi boas, Carlos. Hola, moi boas, un prazer estar aquí con vos. Para min, ademais, é genial poder estar nesta nova fase da longa lingua. Moitas grazas. No libro Negro da Lingua Galega, que te sai un exemplar, é unha das túas obras de referencia que recompila testemuños da represión lingüística ao longo da historia. Que descubriu nesta investigación que te chamou a atención? Sí, pois eu non começo que quería facer era unha compilación para o público xeral de documentos que non eran moi coñecidos porque estaban en revistas especializadas, en actas de congresos, non? O que acontece, claro, cando comecei a xuntar toda esa información, comecei a tirar do fío, non? E pasa un pouquiño ás veces cando ordenamos a casa, que acabamos encontrando cousas que decimos, meu Deus, non? Que sorpresa, e que nos traen aí tamén lembranzas de outros momentos. Pois é algo semellante, pois no sentido de que, por exemplo, cando encontraba un regulamento escolar que prohibía o galego, pois acababa, por exemplo, indo ao arquivo, nese arquivo acababa encontrando información que contextualizaba e que explicaba moito mellor. Non é extraño, por exemplo, nunha ocasión que me dixesen alguén dos arquivos pois te interesa isto, tamén podes encontrar isto. Vas lendo libros e vas encontrando nova información, entón claro, até acabou resultando este libro que por moito que sexan máis de 700 páxinas, non? Escritas cronolóxicamente para que tamén sexan máis fáciles de ler e de consultar, en realidade é un resumo moi pequeno, para dicilo con toda honestidade, do que é a violencia física e a violencia simbólica contra a nosa lingua ao longo dos anos, por dicilo dun xeito moi claro. Se calquera das persoas que nos dá a escoitar pudese ter toda a información da súa familia desde a xeración dos seus avós e avoas até hoxe, explicando cada un dos casos que tiveron de represión, de burla, ás veces directa, moitas veces tamén indirecta, contra o galego, poderíamos ter un libro negro da lingua galega de cada familia. Iso xa nos dá unha dimensión do problema. E sería moito máis volumoso que este libro. Sí. E desde cando atopou que hai datos desa represión lingüística? Si, comezo nos finais da Idade Media e termino o libro, aínda que poderíamos continuar a escribilo a día de hoxe, sen dúbida, con todos os informes, por exemplo, que elabora a Mesa pola Normalización Lingüística, termino a finais do século XX, máis explicando tamén que no máis recente, porque tamén o podemos ter máis presente. De feito, un dos eixos para terminar o libro no ano 86 é que é o ano no que se fundou a Mesa pola Normalización Lingüística. Cando comezo a finais do século XV, e tamén aí explico que o que comezo é cada vez que hai un documento que ten unha dimensión lingüística clara. Que quero dicir con isto? Hai ocasións, tamén con anterioridade ao ano 1480, co que comeza o libro, hai tamén ordes, disposicións contra a nosa lingua, xa con anterioridade, non? E hai batallas lingüísticas con anterioridade. De algunhas delas só temos indicios, non? Que nos mostran, a punta do iceberg, que nos mostran todo o fondo moi grande. Por exemplo, cando no arcebispado de Santiago de Compostela, no século XIV, cando chega un arcebispo de fora de Castela, ordena o castelán, e cando volta un arcebispo galego, ordena que se escriba de novo todo en galego. Claro, temos aí a documentación que nos mostra iso. Calmo non foi. O que acontece é que aí non temos disposicións claras que nos falen desa cuestión. Entón eu comezo, a primeira disposición coa que comezo no libro é do ano 1480, que é cando se obriga que os escribáns teñan que examinarse en Castela e con formularios en castelán. Porque temos que saber tamén a perda de memoria que temos do noso pasado é tan grande que moita xente ás veces pensa que a primeira vez que se fixo non sei que en galego, pois no século XX, algún documento administrativo, non. Até finais do século XV, todos os escritos administrativos, civís, normais no noso país eran en galego. Foi a partir dese momento, con unha imposición política, cando se deixou de escribir. Tardouse poucas décadas en barrer o galego da escrita, iso é así, mas foi por unha disposición política e cun control militar. Sí. Neste libro defines unha serie de etapas na historia da lingua. Poderías definir? Si, hai as etapas xerais das que se ten falado, non? Primeiro a grande etapa de esplendor da Idade Media, que tanto nos sorprende, que tamén tanto empeño houbo políticamente para escurecela, non? Desde as institucións
centrais do Estado. Iso é así. Aínda a día de hoxe sorprende, non? Como, por un exemplo, se non ten só unha dimensión lingüística, como na ESO ou no bacharelato, no noso país continúan a estudar Al-Ándalus, que o cal está genial. O extraño é que se dediquen tantas semanas ao estudo de Al-Ándalus e non se dedique unha sesión a explicar o reino de Galesa. Non, cando é un principio básico, primeiro terás que estudar o próximo e depois o afastado. Non é un pouquiño un estudo que aí nese sentido colonial. Non é o esplendor do galego na Idade Media, pois tamén está acompañado con esa importancia política do reino que conformamos nese momento. Despois chega unha etapa de decadencia que coñecemos con ese nome tan desafortunado, mas claro, tan poético que é Séculos Escuros, decadencia na escrita, decadencia no poder político, non? Pensemos, por exemplo, non hai bispos, arcebispos, non hai abades, abadesas que sexan de orixe galega aquí no noso país. Teñen que vir sempre de fora. Iso é unha mostra tamén de control político, iso ten consecuencias lingüísticas máis ollo. Estes séculos chamados escuros, en realidad son tamén séculos luminosos, son séculos radiantes, porque se a día de hoxe, por exemplo, na Radio Galega, temos moita dificultade para escoitar unha canción en galego ou na TVG, lembremos que nestes séculos da Idade Moderna o galego era o habitual. Todo o mundo cantaba e contaba en galego todo o tempo, era o normal, non? De feito, as cantigas en galego, en castelán van chegar máis tarde, diso sabes moito tamén, van chegar máis tarde, e iso é unha análise non de onde chegan, como é o poder a que as vai introducindo, mas o normal, durante moito tempo, vai ser ese con normalidade. En galego, neses séculos máis chamados escuros, no cal todo o mundo falaba con normalidade. Despois chega a etapa de recuperación na idade, en fin, como sabemos, xa no século XIX, esa etapa tan esperanzadora, e depois, en fin, mas o que vemos continuamente, isto eu quería destacar, porque non quero dicir cousa que tamén todo o mundo que está escoitando este podcast xa sabe, non? Mas é un pouquiño a cuestión de Sísifo, a loita de Sísifo, non? De estarmos levando a pedra unha e outra vez, e perdemos a memoria das persoas que antes de nós tamén levaron esa pedra. Iso para min é moi importante. Eu, cando escribín este libro, había veces que me daba unha carraxe inmensa, xa o podes imaginar, non? Porque era, como pode ser isto? E ás veces eu emocionábame ao ver nomes de persoas que eu non coñecía e que en momentos dificilísimos mantiveron este facho aseso. Persoas que sementaban na noite, con dificultades, esperando que no día pudese nacer algo do que le estaban a sementar, non? Por exemplo, eses mestres que no século XIX defenderon o galego no ensino, e algúns deles tiveron moitos problemas e recibiron moitos ataques por defender a lingua dos pobres, dese pobo que moitas veces eran tratados como animais, e eles dicindo, non, hai que ensinar en galego. Esa xente nos séculos escuros, ese Sarmiento, que vale tanto, que Sarmiento cabe poucos por quilo, non? Quer dizer que é un home fora de serie, como chega a dicir con que claridade, non, o que hai que facer pola nosa lingua nun momento tan difícil como que el viviu. Claro, hai momentos, Alexandre Bóveda, non? Como a súa derradeira lisión, nos últimos días antes de ser asasinado, todos os testemunhos que continuou deixando pola nosa lingua, claro, son tamén historias que tocan e que nos teñen que mostrar tamén como somos un elo máis dunha cadea que ven de moi lonxe e que imos proxectar a moi lonxe. E despois de toda esta historia que vimos de comentar, en que momento crees que se atopa actualmente a situación da lingua galega? Nunha encrucillada. Esa é a metáfora clara, non? Por un lado, se as políticas lesivas contra o galego continuaren, esa posibilidade existe, pois o galego vai continuar a perder falantes, iso é así, e podría chegar a converterse nunha lingua residual socialmente e empregada apenas para determinados momentos simbólicos, non? Iso é ou folclorizantes, algo polo estilo. Iso pode acontecer, mas tamén é verdade que a xente dá por feito que iso vai acontecer. É unha cousa que me sorprende porque é algo que emotivamente entendo, non porque vemos como a perda de falantes pois que se produce, mas é algo irracional.
É algo irracional pensar a loita está perdida. De feito, forma parte do discurso do poder. Colocarnos esa profecía autocumprida, non como cando din el gallego ya é a lengua menos hablada de Galicia. Ese ya é como por fin, non é... Perdoe, é a lingua menos falada agora na espontaneidade, é menos falada que o castelán na espontaneidade, iso é verdade, mas continúa a ser moito máis falada na espontaneidade do que se pode utilizar en calquera ámbito fundamental das arterias sociais, e iso desde hai décadas ou séculos. Porque, claro, quero dicir, o extraño non é que haxa un 15% aproximadamente de mozos e mozas que falen galego normalmente. Onde hai un 15% de galego no ensino, en infantil, onde está barrido, en primaria. En secundaria sei que hai institutos nos que sí, e iso, a pesar de que está prohibido en varias materias. Un 15% na universidade, onde? Un 15% nas compañías de seguros, nos bancos, na radio, na televisión, na policía, na administración militar, que tamén hai que lembrala, que estamos nun estado que iso ten que recoñecer esa oficialidade. Onde? Onde hai en calquera ámbito? Na administración, nos Sergas, onde? Na administración de xustiza, onde? Quero dicir, o galego continua a ter un número de falantes moi superior ao que son despois as posibilidades democráticas de empregalo en ámbitos fundamentais da vida social. Iso tamén nos dá para pensar unha cousa, que acontecería se se nos permitise. Se se garantise que aquilo que se di do galego como lingua oficial, onde está? Onde está cando o Estatuto de Autonomía di que ninguén debe ser discriminado por razón de lingua? Onde estamos as persoas que legitimamente queremos vivir en galego? Ou polo menos as persoas que legitimamente queren empregalo en algúns ámbitos? Estamos sendo discriminados e discriminadas cada día. E non se nos dá un altofalante, en primeiro lugar, para falar desta situación. Hai como unha dobre negación. Por un lado, néganse nos dereitos e, por outro lado, négasenos falar desta situación, non? Entón, hai motivos para a esperanza, hai tres motivos fundamentais. Primeiro, o galego continua a ser unha lingua de amor, unha lingua unitaria. Isto sei que pode soar como un elemento moi contradictorio, porque moita xente, cando o digo, di, hai moitos que din que aman o galego, mas falan castelán. É verdade, iso é así, mas aman o galego, iso non é calquera cousa. Iso mostra que eses grupos sociais, se no futuro lles desen opción, poderían dar o paso, ás veces nalgúns segmentos, nalgúns ámbitos da sociedade, e outras veces en todos. Non son persoas, sabémolo, persoas que nunca falan galego e que desexan que os seus fillos e fillas se escolaricen galego. Persoas que nunca falan galego e cando hai un concerto de algún grupo de música en galego non deixan de ir, senón que van aí felices. Persoas que nunca falan galego e resulta que van a apoiar, que len libros en galego polo menos de vez en cando. Persoas que nunca falan en galego e cando hai políticas contra o galego que se senten que lles tocan algo porque lles falta algo. Iso mostranos un elemento de futuro moi importante. O Partido Popular o primeiro en sabelo. E por iso agora xogan a unha política de eufemismos, de narcotizante, non de aquí ninguén está contra o galego, non é un pouquiño ao mesmo tempo que van as políticas máis terríveis. E iso é porque saben que non contan co apoio social maioritario para esas políticas. Un segundo aspecto, o galego, claro que cando din é que se non tes o galego como primeira lingua, o galego vai desaparecer. Digo, meu Deus, falan como se aquí houvese que estudar 10 anos para pasar ao galego. O galego podes aprender. E se houvese, claro, que para comezar, a política lingüística actual é tan terrível que mesmo hai persoas que demandan estudar galego e non se lle satisfai unha oferta para esa demanda. Iso é xa o básico. Entón, o galego podes aprender. Podes aprender non só gramaticalmente, senón que despois, se se crían espazos de uso, as persoas, de forma espontánea, van pasar a usalo máis, a introducir. Iso é así. Entón, que non se diga isto está perdido, está acabado. É verdade que non é o mesmo vínculo emocional que tes cunha lingua, se é a túa lingua inicial, que se non é. Iso é verdade. Mas que hai as linguas que se poden recuperar, iso mostranolo a historia. Entón, non vayamos aquí agora de isto está acabado. No libro negro da lingua galega tamén o que encontrei foron testemunhos ao longo da historia, sempre dicindo que o galego que morría. Morreron moitos dos que o dicían e o galego, aquí estamos gravando este vídeo podcast que nin se lles pasaba moitos deses pola cabeza. E pois temos un terceiro elemento fundamental que non estamos a aproveitar, máis que nun sentido retórico, máis que non estamos a empregar na práctica, a facer nada na práctica para aproveitalo, que é a nosa conexión coa lusofonía. É innegável que o portugués, o que se coñece internacionalmente como portugués, é intercomprensible co galego, iso en primeiro lugar. Segundo lugar, que nasceu nunha entidade política chamada Reino de Galiza, iso é indiscutível filolóxicamente e históricamente. E que facemos nós?
A pregunta que eu quero colocar en riba da mesa é que farían en Cataluña, no País Vasco, non, as entidades que defenden o catalán, o vasco se tivesen un Brasil. Nós temos un Brasil e que facemos? Non? Entón, tamén un Portugal, que amamos Portugal, Angola, Mozambique, Cabo Verde, mas é sorprendente que tendo palabras nosas que se falan de sempre en Ribeira, en Valga, en Vigo, en onde sexa, que son palabras galegas xenuínas nosas, que esas palabras xenuínas nosas naceron aquí e que se falan con normalidade en São Paulo, en Lisboa, en Maputo, e que nós non saibamos aproveitar as posibilidades económicas, sociais, culturais que iso nos abre. Sí. En toda esta historia do galego, na historia recente, nos 40 anos de historia da Mesa, que papel tivo a Mesa na historia recente da lingua? Se a Mesa non existise, habería que inventala, non? Iso é así. A Mesa o que conquistou foron moitos adiantos para a nosa lingua e continúa a conquistalos. En ocasións, como antes indicaba, como Sísifo, non? Porque sí que é algo frustrante. Unos anos que fui un presidente da Mesa pola Normalización Lingüística, conseguimos algúns grandes adiantos históricos, e vimos como se esboroaron, como a forza política dos inimigos do galego pois acabaron destruíndos. Pois penso, por exemplo, eu estivera moi orgulloso de ver como o que eran as caixas de aforro galegas, pois que se comprometeran despois dunha grande campaña social a empregar o galego con normalidade, tanto nos seus usos internos, na documentación, como en toda a publicidade. Nas últimas etapas das caixas galegas foi así. E todo iso, como ficou? Ver como, claro, hai moitos debates sobre o galego no ensino e moitos adiantos que non se chegarían a producir se non chega a estar tamén aí a Mesa pola Normalización Lingüística, ás veces para impulsalos, outras veces para facer de caixa de resonancia, non, dos movimentos que existen na sociedade. Entón, aí o traballo da Mesa é fundamental e o que quero animar a todas as persoas é a que se activen na Mesa pola Normalización Lingüística. E mesmo se ven que hai algo que se poida facer mellor, porque en toda obra colectiva sempre hai ou cousas que podemos pensar isto podes facer daqui, isto podes facer dalá, pois o mellor é participar, non? É saber que se pode participar e contribuir cada persoa naquilo que considere. E por que crees que houve sempre históricamente tanta represión á lingua galega? É moi interesante observar como esa represión é un elemento unitivo, non, ao longo dos séculos, mesmo en situacións con reximes moi diferentes, non? Iso é a cuestión fundamental, é o desprezo á diversidade cultural no Estado español e a pretensión de uniformizar. Non? Ese é o elemento fundamental, que se mantén ao longo do tempo con modulacións diferentes, mas a ese odio ao diferente, considerar que ese diferente non pode existir, que é un trazo humano que sabemos que acontece en moitas culturas do mundo, lamentablemente, non? Esa pretensión imperial, por empregar unha palabra que aparece xa na orixe de todo isto, non? De la lengua como compañera del imperio de 1492, que é un momento no cal pasa a mudar un discurso que existía con anterioridade. Con anterioridade moitas veces dicíase que un reino era máis poderoso, un rei ou unha raíña era máis poderoso ou máis poderosa cantas máis culturas tiña, cantas máis linguas había. Aí pasa a dicirse, non, aquí hai que mandar o resto que falen daqueles que os conquistamos, non? Lamentablemente, a día de hoxe, cando deberíamos falar dun mundo onde se respetasen as normas de convivencia, onde se recoñecese que o diferente existe, que forma parte da humanidade esa diferenza, e que é algo positivo, non? Pois, lamentablemente, como sabemos, hai movementos que negan esa diversidade e que queren que o mundo sexa o pesadelo que nos propoñen, non? Onde todas e todos sexamos clónicos e clónicas. Nese sentido, a causa galega é tamén un contributo á humanidade, porque é un contributo á diversidade da humanidade.
Alén de ser unha cuestión de reafirmación dos nosos dereitos, da nosa dignidade histórica e presente, é tamén un contributo a unha loita fundamental na humanidade nestes momentos, que é a loita pola diversidade e a diferenza no ser humano. E como se podería conseguir esta liberdade total para a lingua galega? Pois, en primeiro lugar, formulando os debates socialmente. Non? Aí sabemos que hai un cerco mediático, iso é evidente, mas temos que ser perseverantes en presentar os nosos problemas, porque moitas veces boa parte da sociedade galega non sente as cadeas. Non se decata isto de que se non te moves non as sentes. Moitas persoas non se decatan, por exemplo, da dor que significa para centos de familias galegas ver como os nenos e nenas cando entran na escola entran falando galego e de repente deixan de falar a lingua das súas familias na casa unha vez que se escolarizan. Iso supón non só un problema cultural que o significa, que é un problema, ademais, que pon en risco a cohesión social do país para o futuro, mas tamén ten un elemento de dor importante nesas familias. Iso haberá que expresalo. Esa injustiza que temos no día a día, porque se eu quero facer unha xestión en galego en calquera ámbito, a quen lle incomoda que eu poida realizar? Se eu vou ao médico, á médica, teño que realizar unha operación, como non vou poder ser entendido e asinar a documentación que sexa na lingua da miña escolla? Entón temos que ir formulando todos eses problemas socialmente e reclamar que haxa solución. E frente a iso precisamos políticas públicas. Neste verán había un par de persoas que dicían temos que deixar de reclamar á Xunta que faga nada e temos que facelo nós. Entón, para a política sanitaria temos que construir nos hospitais, para ter un ensino en igualdade temos que construir nos escolas. Non, iso non é así. Hai que reclamar, e a política lingüística é unha política fundamental en calquera sociedade. En calquera sociedade, no noso caso, e cando unha lingua está nunha situación de desamparo como a nosa, pois temos que reclamar esas políticas lingüísticas que garantan a igualdade. Do mesmo xeito, como dicían os grandes clásicos do século XIX, do mesmo xeito que vemos moi ben a situación democrática dun país, vese cal é a situación dos dereitos nese país. Iso é así, é o mellor termómetro. É o mellor termómetro. Do mesmo xeito, o mellor termómetro para sabermos o nivel de soberanía, de capacidade de decidir dun país, é ver o nivel de recoñecemento da súa lingua propia. E aí, pois tamén temos que, todos os galegos e todas as galegas, pensar no que significa a situación calamitosa actual en que nos encontramos. E temos que reclamar políticas, en primeiro lugar da Xunta, mas do conxunto das administracións, e que o orçamento, pois, por exemplo, se empregue para o que se ten que empregar. Cando estamos a gravar este podcast, este videopodcast, hai pouco que morreu a grande, a maravillosa Diane Keaton, non? Nun dos seus filmes maravillosos, en fin, ele é unha fora de serie, non? En Annie Hall, cando o protagonista, non fago spoiler, non? Porque xa comeza no filme pois falando de como cortou con Annie Hall e como vai ser o resto do filme. E conta un chiste que en realidade que lle colle a Freud, que son dúas mulleres que están nun restaurante de montaña e unha dille a outra, mira que a comida aquí é merdenta. E a amiga respóndelle, sí, e ademais as racións son tan pequenas. El di, a vida é iso, non? A comida é ruín e ademais as racións son pequenas. Iso que serve para a vida serve para os orzamentos da Secretaría Xeral da Lingua. Por un lado, cada ano son menos, o cal xa dá para pensar, e ademais para que se empregan? Para que se empregan? Porque moitas veces o que nos encontramos é unha distracción fraudulenta do diñeiro público para estender a rede clientelar do PP, que non ten nada a ver coa promoción da igualdade de dereitos para a nosa lingua. E para o futuro confía en mellorar a situación actual, en gozar desta liberdade total da lingua? Podemos telo. Eu sei que hai moita xente que é moi pesimista e comprendo de onde ven ese pesimismo, comprendo, mas hai que ter un pouquiño máis de cabeza fría, entusiasmo tamén, mas un pouquiño máis de cabeza fría e ser capaces de analizar. Isto que dicía Stefan Zweig,
de que as persoas dun momento histórico son sempre as que menos entenden ese momento histórico. Entón, reparemos niso, que ás veces, quen di na lingua din máis cousas, porque estamos nun momento nos cales ás veces abrir o xornal, pois dá medo, e queren que nos dea medo, mas un pasiño para atrás, algo de perspectiva. Repararmos que as batallas que se perden son as que non se dan. Esas seguro que se perden. E depois sabermos que a historia das sorpresas, que moitas veces os discursos do poder dan todo por gañado e non se decatan dos restos, das fendas que deixan, das contradicións sociais que provocan. Por exemplo, a todos nos dixeron, e a todas nos dixeron, que tiñamos que abandonar o galego porque así que nos iría moito mellor na vida. Que seríamos ricos, que seríamos felices, que sería isto, sería, non, onde está? Onde está esa situación de riqueza? Onde? Onde está o que nos prometeron por abandonar a nosa lingua? Onde? É unha pregunta importante para nos formularmos, non? Porque onde está? Entón, aí decataremos de que en realidade na defensa da lingua vai moito máis. Moito, moito máis. E os que están contra o galego son os primeiros en sabelo. Pois sí. Agora xa despois de tratar todos os interesantes temas sobre o libro negro da lingua galega e sobre a historia da lingua, pois xa chegamos ao remate deste episodio. Moitas grazas, Carlos, por acompañarnos. Son eu que agradezo. Moitas grazas. E grazas tamén a vostedes por vernos e escoitarnos do outro lado da pantalla nun episodio máis. Seguímonos vendo no vindeiro capítulo de Longa Lingua.